Boas tardes. O Ateneo pede que realice o acto ritual de salutación, non tanto de presentación, máis ben de salutación. En primeiro lugar, todo o público que ateiga hoxe esta sala e tamén, naturalmente, aos componentes desta mesa redonda alrededor da figura política do activismo político de Xosé Luís Méndez Ferrín. Con esta mesa redonda conclúen as xornadas que precederon a esta sobre Ferrín poeta, Ferrín articulista, Ferrín narrador ou novelista. É dicir, Ferrín polifacético, un dos nosos grandes poetas de todos os tempos, un gran narrador e un magnífico articulista. E eu atrevo-me a decir, no terreo da política, que non é a miña especialidade, e supoño que me resultarán o que vou decir agora, que Ferrín é, sobre todo, no terreo da política, alén de un home comprometido desde sempre coas causas da esquerda, do nacionalismo e do independentismo, un heterodoxo. Teño para min que dentro desas mesmas coordenadas do seu pensamento e da súa acción, Ferrín foi, e polo menos, a fin, é o que a min máis me atrae, un gran heterodoxo. Nesta mesa temos a Antón López Lobao, poeta, narrador, integrante das redes Escarlata e ademais forma parte do Consello de Redacción da Trave de Ouro, que son dous elementos da súa acción pública que o conectan tamén coa figura de Ferrín. Manuel Sanseveriano, profesor felizmente xubilado neste momento, profesor de matemáticas, que conviviu durante moitos anos nas aulas con Xosé Luís Méndez Ferrín e a quen acompañou tamén en algunhas ocasións en certas e determinadas campañas políticas. Xavier Vence, profesor de economía, economista, ensayista, home activo tamén no terreo da política, e Xosé Manuel Veigas, me decato moi ben de quen ven sendo este señor, pero creo que tamén é outro heterodoxo. E como moderadora, Ángeles Cuña Bóveda, que nos seus dous apelidos, pero moi especialmente no segundo, delata, anuncia, manifesta a súa orixe familiar no territorio do nacionalismo e no territorio dos defensores da República e das víctimas en loita contra o fascismo. Eu non teño nada que decir, fago muchos polo foro e a continuación será, supoño, Ángeles Cuña que introduzca a mesa. Boa tarde a todas e a todos, boa tarde, Xosé Luís Méndez Ferrín. Primeiro, termo eu querería agradecer esta posibilidade de partillar e de compartir tempo e espazo nesta homenaxe tan necesaria como merecida, emocionante e especial. Eu creo que levamos o pasado cosido o presente para sementar o futuro, pero non sei, para presentar estas personalidades de tan alta estima e tanto respeto que suscitan, dende logo hai que facer un exercicio de síntese grande, porque só Ferrín levaríanos 2 horas e non chegaría, non? Excuso presentalo, xa foi nomeadamente aludido, pero bueno, dicir que non é descubrir nada, que Ferrín é unha das maiores figuras da literatura e da política
galega, pois dicir pouco, porque moitísimo máis, un home, como diría Begoña Muñoz, inconmensurable, esa palabra tan grande que casi non colle na boca, non? É inconmensurable. Ben, estudou letras entre Compostela e Madrid, onde cofundou o grupo Brais Pinto, catedrático de ensino medio aquí en Vigo, doutorouse pola USC, cunha tese de absoluta referencia de Pondala no Boneira. Participou na fundación da UPG, militou na FP, na Fronte Popular, coñeceu a clandestinidade e o cárcere por motivos arbitrarios, e dende 1990 dirixe a prestixiosa revista que aglutina tamén a varias persoas componentes desta mesa a trave de Europa. El construiu unha alegoría nacional de altísimo valor artístico e político. É un home de altas cualidades únicas na súa preocupación revolucionaria polos problemas de Galiza, tecedor de panos inesquecibles, aglutinador de críticas cómplices e solidarias, neste tempo que vivimos, tempo de alertas das altas vixías poéticas e políticas comprometidas, suscita respecto absoluto e un luceiro destacado. Poderíamos falar da importancia da luz e das cores, tipo de triloxía de Kieplowski, pero non o imos facer, polo que ten de forza a simboloxía tamén das cores, sempre abrindo candeados, alimentando conciencias, sempre transitando por camiños de liberdade. Eu dixen espontaneamente nunha entrevista onte que era como un cabalo arraiano, esperando que esta imaxe se aclarase, pero realmente é un fenómeno, como el mesmo di, en estado de apertura conceptual e sentimental. Isto é o que significa arraiano, non? Para el, que é moito máis ou non é o mesmo que fronteirizo ou extremeiro. Cheo de vida e humanidade, un home real e de extraordinaria memoria. Dicir estes adxetivos cando falamos de excepcionalidade non é gratuito, nin é gabar, realmente, collendo as súas palabras, di que a historia só ten unha forma de servir a humanidade e a democracia, que é sendo verdadeira. Neste momento político tan cru, onde os Arturos Gui, citando a Brecht, os Arturos Gui están metendo nunha caixa forte a verdade, onde os Arturos Gui están esnaquizando dereitos, e necesitamos máis ca nunca voces e vontades que iluminen estes vieiros de xustiza e liberdade. Sí, con a fouteza, con a fortaleza necesaria para enfrontarse os desafíos con decisión, inteligencia crítica, coraxe. Dicía hai tempo, quero vivir para ter días de pólvora victoriosa, quero vivir para que os cabalos tristes da Groba, do Xistral e outras montañas un día laguen cun inmenso urro a Praza do Obradoiro para anunciarnos a invasión da liberdade. Isto dixo no fin dun canto, non? Intensificador da vida, a intensificación da vida ten moitísima forza, desde o meu punto de vista, tanto na súa militancia como na súa disidencia. A súa personalidade única, seguindo ca metáfora do cabalo, galloupa alén da súa biografía e da súa psicoloxía, na que se confunden e identifican vida e política. Porén, como di Carmen Branco, resulta difícil tracexar os límites entre unha e outra. Nel conflúe o binomio fantástico e indisociable, activismo político e paixón literaria. El mesmo afirma que non se pode separar o escritor do político, insubmisión, liberdade, amor á nación propia, nada menos. Outeguinho dicía hai uns días que definía Ferri con 4 adxetivos, así de simple, así de sintético. Foi un home elegante, honesto, original, un pensador innovador e valente. Compartimos a idea da súa congruencia personal e política fronte ao abandono da integridade ideolóxica. E hoxe, por hoxe, unha das personalidades de maior poder simbólico de Galiza expresa ideas, moitos mundos que contenen inmensidades. Destes mundos van nos falar 4 persoas tamén
que merecen todo o recoñecemento e que darán visións diferentes e complementarias desa dimensión persoal, ética e estética de Ferrín, da dimensión que impregna toda a súa actividade cívica dentro do nacionalismo radical consecuente no pensamento e na acción. Vou presentar por orde de intervención, se vos parece. En primeiro termo vai falar Xosé Manuel Sanseveriano, despois falará Antón Dobao, seguidamente Vence e rematará Beiras. Case vou intercalar as presentacións, así faise máis dinámico. Comezo con Manuel Sanseveriano Caside. Naceu en Compostela lá polo ano 45, cousiña de pouco. Pasou a súa infancia en Teo, os seus pais eran mestres, el mesmo estudou matemáticas e foi profesor desta disciplina, que, como el me dixo telefónicamente, creo que non sabe que eu anotei, disciplina que contribúe a organizar a cabeza e o pensamento, o material histórico, dialéctico e moitos máis materiais. Os que fan matemáticas teñen esa capacidade pola combinatoria tan indexable, tan necesaria. A súa relación con Ferrín é intensa. Ferrín fala dun pobo que resistiu e da necesidade de escribir a verdadeira historia que aínda non fomos quen de facer. Non fomos un pobo sumiso, derrotado, conservador e manso. Non o fomos. Houbo diferentes maneiras de enfrontarse á ditadura franquista. A ditadura de Franco non se suavizou, di o propio Xosé Luis Méndez Ferrín, non se suavizou cos anos. Franco asasinou ata o momento mesmo da súa propia morte. Ferrín tamén divide a ditadura en tres etapas: continuidade das armas, toupeira blindada e ofensiva múltiple. Sanseveriano formará parte activa cando xorde a UPG. Sanseveriano tamén se une á Fronte de Liberación Popular e asiste ao segundo encontro de oposición ibérica ca SPD en Bonn. Nesta época tamén xorde un xermolo que ten moito que ver co título desta mesa e moita xermolan novas organizacións sindicais de clase. Tamén se convoca por primeira vez a manifestación do 25 de xullo como Día da Patria Galega. Tras uns anos de loita e represión, houve unha explosión nacionalista importante. Sanseveriano militou na UPG, LP, Galiza Ceibe, na PLP. Forma parte, xa que logo desta historia dunha época que, como di tamén Ferrín, debera ser escrita para lembrar os heróis e heroínas, os presos, os torturados e torturadas, as violadas, os asasinados que non teñen rúas cos seus nomes ni placas conmemorativas. Con isto dou a palabra a Xosé Manuel Sanseveriano. Moitas gracias, boas tardes a todos e todas, e quero agradecer a toda a organización, o Ateneo e agora aquí a Ángeles Cuña, que, estas verbas que me merezo, pero isto a un traino a este sitio sin, pois ben, e sin máis contar de todos. Eu teria que decir en primeiro lugar que chego a Vigo no ano 70. Veño a traballar de profesor de matemáticas a enseñanza privada hasta que logo saco os oposicións. En Compostela eu estaba vinculado na universidade a un grupo que se chamaba ADE, que surgiu no 65, cando foron os sucesos de Madrid. Isto organizouse o que
que se chamou as Jornadas de Solidaridade, e aí formaban parte desas jornadas, era o PC e ao PEGA e un grupo pequeno, ou por menos, de o que se chamaban prochinos. E nós, en un momento determinado, poñémonos a conquerir relacións. E as relacións que tiñamos, como éramos, non éramos ni comunistas, ni nacionalistas, o único que encontramos que se parecía máis ao noso era o que se chamaba o Frente de Liberación Popular, chamado FLIC. A partir de aí, entramos no Felipe no ano 1967 e o que é a terceira etapa do Felipe. Acaba ou remata ou desfarélase no ano 69. En todas as conversas que ouvemos con Felipe, sempre nos preguntaban para o PEGA. Eles tiñan unha fixación para o PEGA porque eles eran un frente que tiña unhas organizacións autónomas que chamaban FOC en Cataluña, Frente Obrero Catalán, no País Vasco, ESBA, e en Madrid, a Federación Centro. E pensaban que entrando no PEGA sería a mellor maneira de ter un frente aquí. O que pasa é que, dado a nosa, digamos, rexeite ao nacionalismo, non entrábamos absolutamente nesa historia. Ferrín, que nós non nos sabíamos, tiña dous amigos moi importantes no FLP, que eran Juan Añó e Xosé Ángel Valente, que estaban en Xinebra e formaban o que se chamaba parte da Federación Exterior. Con todos eles, ou con todos estes datos e estes feitos, por que nós rechazamos en un primeiro momento entrar no PEGA se éramos máis afíns a nós? Penso que a única resposta que temos é o autoodio. Cegábanos, pero despois fixémonos adultos e o problema resolveuse. En Vigo, no ano 70, Ferrín está na cadea, nós entramos a formar parte do grupo que tiñamos moita relación con Camilo Nogueira, que se chamaba Galicia Socialista. Esta organización, que estaba en Barreras e en Citroën, sobre de todo, todos acabamos incorporándonos a o que era a UDEA. Camilo xa nos avisara de que estaban en conversas, e que Ferrín estaba na cadea, pero que estaban en conversas e que as negociacións iban moi rápido para entrar o que se chama na UPG de forma de inmersión, é dicir, non era de igual a igual. Nos comités eu non sei o que pasaba, pero ou nos cuños, pero o que sí está claro é que entraron nas células, se formaron células en que había de uns e de outros, e o responsable era da UPG de compromiso. 80 anos dunha vida dedicada a Galicia, máis de 30 libros publicados entre novelas e poesía. Ninguén discute a súa valía e calidad como escritor. Quero facer aquí unha exposición sobre a súa vida e o seu compromiso ca Galicia oprimida, desfavorecida e explotada. Cando chega a Santiago, pasa pola casa de Ramón Piñeiro, centro do galeguismo oficial. Dase de conta de que ese non é o seu galeguismo, o que sinto, non é o que pensa. Xa que ve neste círculo un regionalismo entreguista e conformista. O Partido Galeguista está disolto, disolvera o Castelao en América e fundara no seu lugar as Irmandades Galegas. Irmandade Galega. Ferrín aguanta 2 anos por disciplina. El conta que lle foi algo máis levadeiro porque disfrutaba moito con don Ramón Otero Pedral. Xa en Madrid, onde vai a facer a especialidade durante 3 anos, tópase con Bernardino Graña, Fernández Ferreiro, Alexandre Pribeiro, Ben Chosei,
Bautista Álvarez, donde xurde o grupo Praes Punto. Un grupo que é un círculo de opinión, de discusión, é un grupo de discusión política, onde se discute sobre Galicia, métodos de actuación, como incidir na sociedade e transmitirlle o sentimento nacionalista en Galicia. De aquí sale o proxecto de crear unha rede de asociacións culturais, de grupos de plástica e de editoriales. Concretouse isto no Grupo Gadaña e na editorial Vespinto. De volta a Galicia, instálase en Lugo, traballa no Colexio Fingoi hasta que saca a cátedra de Vigo. No ano 64 fundas a UPEGA. Ferrín tiña claro que o marxismo e o materialismo histórico son as ferramentas fundamentais para transformar a sociedade, que para a súa aplicación fai falta un partido comunista, pero que cada nación ten que ter o seu que loite pola liberación do home e pola liberación da nación. Declárase marxista, leninista, pensamento Mao Zedong. É nacionalista de esquerda. Galicia é unha nación que ten dereito a autodeterminación. UPEGA faise para iso. É un instrumento para liberar o povo galego das ataduras do imperialismo capitalista. Isto no ano 64 do século pasado era unha linguaxe normal. Hoxe xa non sei como pode soar, pero escoitase pouco. Eu espero que dentro de non sei cantos anos cecais non nos escoitemos, pero terase que falar do mesmo xeito, ou por menos moi parecido, porque a contradicción fundamental está aí e haberá que resolvela sendo, senón volvemos a Edade Media. Penso que hai dúas frases de Mao que definen perfectamente a personalidade de Ferrín. A modestia contribuye ao progreso e a soberbia conduce ao atraso. A loita de clases, a loita pola produción e a experiencia científica son tres grandes movimentos revolucionarios para construir un país socialista. A modestia de Ferrín non ten límites. É xeneroso, é optimista, sempre hai unha esperanza de gañar. Hai que dar a batalla, aínda que se perda. Sempre das derrotas sácase algo positivo. Non coñezo, nin escoitei falar a ninguén que dixera que lle fora pedir unha axuda e lla negara. Gran animador dos escritores novos, sorprende de escribir sempre desde escribir en galego, pensar en galego dende Galicia. Cando busquedes as obras de calquer monstro da literatura, tratade de ler na lingua original, se non está traducido ao galego. Non buscar traducción en castelán. Literalmente, di Ferrín, Galicia xa chegou a Ceibe. Ferrín é un erudito, e o seu compromiso ca súa nación mostrase nas columnas que escribe na prensa, nas referencias históricas, cartográficas, e é un coñecedor da fauna e da flora, sobre todo da entomoloxía. É a súa pasión oculta. Como dice Novalis, os sabios e os poetas parecen oriundos do mesmo país, pois falan o mesmo idioma. Somentes os poetas comprenden o que a natureza pode significar para o home. Hai unha frase que se repite moito entre intelectuales mediocres e políticos urbanistas, sexan españoles ou sexan fariseos galegos. Ferrín é un bo escritor, pero é moi mal político, equivócase sempre. Eu pregunto en que se equivocou. En aplicar o marxismo e o materialismo histórico para analizar a realidade, en entrar a construir un partido comunista, en intentar construir un partido comunista en Galicia, en que hai que crear
que hai que crear un sindicato de clase galego con dirección galega, que a lingua hai que traballala e amala, que a única maneira de liberar Galicia é a autodeterminación, que as clases populares teñen que xuntarse para loitar contra o capitalismo salvaxe que suprime, e que Galicia ten que conquerir a libertad, en que todos os nacionalistas de esquerdas temos que ir xuntos en moitos treitos do camiño, e estar no mesmo sindicato, e que o ensino ten que ser público, científico, popular e laico. Que a acción non é a reacción, senón unha creación. O peor enemigo da revolución é o burgués que moitos revolucionarios levan dentro. E pregúntase, preguntarse continuamente quenes son os enemigos, quenes son os amigos. Eso foi o que me matou, porque tiña que resumir isto, non fui capaz. Esperade que acabe. Mayakovsky é un dos seus poetas preferidos. Aquí están os versos que o definen. Moi ben a este poeta galego. O poeta é sempre deudor do universo e paga co seu sofrimento. As multas e os impostos. Hoxe a rima do poeta é o alume, a consigna, o látigo e a bayoneta. Nestes dous tercetos do soneto Alexandre Bóveda está todo o que é o noso amigo, a súa testemunha e o seu compromiso. Por esquecer teu sangue sobre a terra, por esqueceron o teu sangue sobre a terra, esta esperanza que nos outros corre e non tolleron a verdad que berra baixo a lívida luz que nos aterra sobre esta teima que xa nunca morre. Galicia hase de guer en pé. Quero rematar, parafraseando a Neruda, este poeta hasta hoxe non lle vendeu ninguna sola palabra ao poder. Moitas gracias. Imos tentar distribuir o tempo da mellor maneira posible. Pedíronme de a organización que foramos rematando as 9:05, vai ser un pouco rematando para que dea tempo a que a audiencia poida participar tamén. Eu vou presentar agora a Antonio Bau, vou facelo máis rapidinho para que haxa tempo, porque vai facer seguro un relato ben interesante. Antonio Bau naceu en 1963, escritor de tempo libre, mesmo non guionista, director, filólogo de formación e de vida profesional ligada a CRTVG. Como ben dixo Pepe Álvarez Cácamo, é membro do Comité de Redacción da Trave de Ouro dende a súa fundación, e tamén é membro dende a súa fundación da Rede Escarlata. Vou pegar un chutiño, tiña moito máis, pero por contribuir a esta axilidade no tempo, non? El colabora no Clube Cultural Adiante da CXTG, onde Ferrín ten un papel fundamental.
Despois fai parte da creación posta en marcha da revista A Trave de Ouro e vi algo moi importante, moi interesante dende o meu punto de vista. Para estes 28 anos xa, son 28 anos memorables, tanto intelectual como humanamente. É o seu principal espazo de compromiso, porque na Trave foron quen de forxar un espazo de afectos e lealdades case, ou polo menos prácticamente imposible de crebar. Ferrín, Rosa López, Paco Fernández Rey, Antón Figueroa, Marcial Gondar, Manolo Teguiño, Darío Soncabana, Miguel Ángel Seixas, todos eles membros desta revista tan importante. Di máis, en boa medida, máis aló doutras militancias políticas, A Trave de Ouro e o seu partido. Bueno, tamén é importante a experiencia que compartiron dende Redes Escarlatas, a asociación sociocultural e, polo tanto, política tamén, pola que pasaron durante os cantos anos dos primeiros do século XXI. Unha das actividades máis salientables é a constitución dun premio que a mí personalmente me emociona, que é o premio Roberto Vidal Bolaño, co que conmemoran a figura de que fora amigo e compañeiro, recoñecemento de iniciativas importantes tamén. Houve outras colaboracións. Hai 10 anos, cando Ferrín cumpliu 70, hai pouco, participou na comisión que lle organizou unha homenaxe na que se publicou un libro titulado A semente da nación soñada, ca colaboración de multitude de homes e mulleres alrededor da figura tamén de Xosé Luis. Garda con especial agarimo un epílogo do seu libro Entre murallas, un epílogo escrito por Méndez Ferrín, que di que un libro que saiu polo ano 1997 e que leva un prólogo de Darío Soncabana, pero o epílogo de Xosé Luis Méndez Ferrín di algo tan intenso como isto: ten a forza verde e zugosa dos couselos na muralla de Lugo, da flora dos lousados que se albiscan dende o adarve. Vemos a muralla, vemos o poemario e convida a súa lectura. Antón Dovao reclama que a literatura e a posición política de Ferrín non renuncia á realidade, nin se vade dela. O seu construir con material real ou transfigurar o mundo coñecido penetra na realidade e descarna en toda a súa crueldade as miserias dos seus tempos históricos e as riquezas dos seus grandiosos proxectos de transformación e das súas utopías. A utopía, lembra Dovao, é unha presenza constante na literatura de Ferrín, utopía que non é quimera, si proxección liberadora. Ferrín é, di Dovao, un referente inobxectável, quer queiran, quer non, para a cultura e para a literatura desta nación, ás veces tan ausente de si mesma. E con isto damos a palabra a Antón Dovao. Moitas grazas, boas tardes. Disculpenme, teño un trancazo tremendo e seguramente sexa un pouco incómodo escoitarme. Moitas grazas a Ángeles por todo o que acabo de decir, moitas grazas aos amigos do Ateneo por convidarme a algo que a mí me parece imposible, que é falar sobre a dimensión política de Ferrín. Por tanto, eu o que me parece imposible intento constrinxilo de alguna maneira ou reducilo ao que eu podo facer. O que eu podo facer son unha serie de impresións que intentei relatar e que desleo, se me permiten. Empecemos con unha obviedade. A
dimensión política de Ferrín e a súa influencia sobre o colectivo parte probablemente da súa determinación vital de ser un home do seu tempo, da súa terra, que actúa porque desexa e necesita outra terra e outro tempo. Ao cabo, todos os seres humanos con compromiso político e incluso se proxectan a imaxe do desexo dun tempo en unha terra que non casa cos que toca vivir. Pero a política non é cousa de visionarios, tampouco Ferrín o é. Apenas se limita a ensinarnos unha necesidade existencial, a de compartir un proxecto de felicidade con outros da mesma condición. Un proxecto de abolición da miseria e das miserias, un proxecto de liberdade, ou sexa, o ser humano como centro de existencia, libre e feliz na medida do posible. Se temos en conta estes obxectivos que son os das revolucións que nos inspiran, cando un historiador ou un filósofo ou mesmo un politólogo investigue con fundamento científico en unha parte da miña subxetividade desta especie de impresionismo abstracto, a súa obra política advertirá que Ferrín está sempre, sistemáticamente e sen vacilación coas causas xustas. Esa é unha constante desde as súas primeiras expresións políticas, sempre coas causas da liberdade, da igualdade e da fraternidade, unha auténtica carta de navegación disposta para as xeracións máis novas. Sexa nos asuntos estratégicos, sexa nas causas invisibles e cotiás, Ferrín escolle sempre o lugar exacto, tal vez porque sabe moi ben que a sociedade está sometida ao conflito, os antagonismos, as loitas, e nesa circunstancia é imposible e irresponsable non tomar partido ata o risco extremo, entre a opresión, a represión, o dominio da explotación dun lado e as pulsións humanas de liberdade e felicidade do outro. Deben estas guiar a ética política dos bons e xenerosos, esa categoría fantástica que en Galicia se vai construindo demorada e lentamente, ás veces con dor e con sangue. Por iso Ferrín sempre está aí, e no peor dos conflitos, naquel que nos excita máis dúbidas, tal vez ollamos ao redor por ver de quen acompañarnos, e só vemos fume e necesitemos orientarnos entre a néboa e a nada. Xusto aí, nese peor escenario dos posibles, distinguimos a figura firme de Ferrín mantendo posición, conservando o territorio conquistado, ofrecéndosenos, axudándonos a estar e seguir, unha carta de navegación. Eu coñecín a Ferrín hai un montón de anos xa, e tal e como corresponde foi por mediación amigable da literatura, pero en realidade a literatura foi só unha consecuencia. Eu era máis ou menos un adolescente en formación en Lugo que se orientaba nas súas lecturas máis grazas ás casualidades que a ningún magisterio. Unha mañá escoitei na radio a noticia da detención dun escritor galego por actividades políticas, chamábase Méndez Ferrín. Era a primeira vez que oía falar dele, e non porque non me interesase a literatura galega, pero se cadra nos ámbitos os que eu me estaba empezando a chegar nas miñas primeiras arenas políticas, a figura e a obra de Ferrín non era, digamos, de referencia. Marchei a clase, con rebumbio na cabeza, a un escritor detido pola súa actividade política. Busquei axuda entre xente dese espazo político co que eu me empezaba a referenciar e as respostas eran evasivas, cando non estrepitosas e crueles. Ou Ferrín non existía política ni literariamente, ou era pouco menos que unha peste da que conviña andar longe. Como era posible que alguén que arriscaba e caía non recibira inmediatamente unha vagada de solidariedade e de apoio, de empatía e de defensa incondicional? Pois era posible. Algo moi importante tiña que haber para que ocorrese aquí. Eu seguí teimando. Desconfiei e busquei as miñas respostas. Funde á Biblioteca Provincial de Lugo, que estaba na rúa de San Marcos, ao lado da Diputación, e ali busquei Méndez Ferrín nos caixóns de madeira inzados de cartulinas escritas a máquina. Elixi percibar de outras historias, tal vez pola referencia, supoño, e sentei ali mesmo a ler sen parar ata que o terminei. E entón sentí, iso sí que o recordo ben, que acababa de descubrir algo non imaginado por mí. Descubrí unha literatura galega que me expresaba, porque a que eu coñecía naquela tendía a referenciarme a un pasado e a uns escenarios incapaces de conectar comigo, un mozo de cidade, fillo dun proletario, nacido xa na mesma cidade. E aquel pasado e aqueles escenarios que se me ofreceran non daban concebido a Galicia que a través de Lugo e das súas dialécticas eu habitaba, que era conflictiva, pobre, sucia, chea de contrastes, irregular, dolorosa. Meu pai, e por tanto tamén eu, non deixaba de ser en parte o resultado da represión e da derrota. Era un represaliado das obras da construcción duns anos atrás, poucos anos antes. A acumulación primitiva sufrira xa probablemente
nin sequera seus pais, os seus propios avós. Ainda hoxe, case 20 anos despois da súa xubilación, pode presumir de botar toda unha vida laboral desde os 11 anos según só contrato indefinido. Eso sí que é precariedade, Esa era a materia coa que se organizaba o meu tránsito entre a infancia e a adolescencia, e por ali apareceu estrontosa a figura de Ferrín, a súa dimensión política e a súa inmensidade literaria. A materia conflictiva non a de encontrado aínda na literatura que lera ata aqueles días, pero a mesqueña no percibaba, non por explícito, senón porque, como nos teatros sociais, conformaba case de maneira invisible, pero contundente, o solo que pisábamos e o tecido dos espazos que habitábamos. Tras a apariencia de estabilidade e firmeza, un fondo en movimento, violento e cru, un pouco, permítaseme o disparate, son de letras, como unha especie de revelación cuántica da materia humana, non? Mais alá da apariencia armoniosa do que se nos describe, dun lado a rúa urbana, do outro lado xa dito Cabaleiro, habita o conflito en toda a súa crueldade, en todo o seu movimento, como nas casas que eu coñecía, urbanas por diante e con patios e hortas por detrás. O principal acusou do evidente, a literatura galega era como as outras literaturas que eu intentaba descubrir. Non eran só aqueles grandes poetas que nos estremecían con Rosalía a cabeza, senón tamén un contemporáneo capaz de ofrecer aquela peza monumental. Era Kafka, era Faulkner, a quen eu ainda non lera, e eran moitos outros cas cos que o piñeirismo se establecía. Despois coñecería a Mourubio e outras pezas imprescindibles da nosa literatura, pero nada ocorrería sen a porta que me deu paso ao xardín de Percival. Un par de anos máis tarde, Ferrín presentou en Lugo no Salón de Actos do meu instituto, creo, o seu Amor de Artur. Eu aproveitei para roubarlle ao final dunha intervención, da súa intervención, unhas palabras dunha grabadora para un pequeno programa que me deixaba facer en Radio Popular de Lugo. Creo que fora ao final do acto cando Darío Xocabana, un bello e querido amigo de meu pai, co que forxou unha relación que non cesou compartindo loitas da intersindical nos anos 70 e co que eu presumo de longa amizade, leu un texto de apoio a Ferrín e contra o proceso político que sufría. O acto literario era tamén político, vale a leva. Da pequena entrevista que aquel día Ferrín lle concedeu a un mozo tímido e descoñecido, apenas lembro 2 detalles, máis alá da habilidade do escritor. A miña mostra de solidariedade é unha pregunta que naquela altura a mí me parecía trascendente, relacionada co compromiso do escritor. Confiaba en que me respondese unha aferroada defensa dunha literatura e un escritor de compromiso e profundamente políticas, no sentido máis pedestre. Pero tamén rompeu, os meus horizontes de expectativas. Como persoa, comparto con outros camaradas un compromiso político pola independencia e polo comunismo. Como escritor, escribo cando me dá a gana, como me dá a gana, e sobre o que me dá a gana, algo así, creo recordar que contestou. Ferrín é tamén aí ruptural, como é en tantas outras intervencións públicas. O que falta nesta literatura é xusto iso, imaginación. Lembro que me contestaba nunha entrevista cando a publicación de Bretaña Esmeraldina. O entrevistador dicía que había quen acusaba a súa literatura de fuxir da realidade e de refuxiarse da imaginación e da fantasía. A fantasía e a imaginación son sempre revolucionarias. As miñas primeiras sensacións co festival foran injustas cunha literatura con máis riquezada que eu coñecía, lóxicamente, pero o efecto dos textos de Ferrín foi moi contundente, tal vez por escapar en daquela especie de canon implícito que o pensamento dominante do espacio político no que eu empezaba a criar. O caso é que o tempo acabou confirmándome que en Méndez Ferrín había un mestre da literatura contemporánea universal que ademais era galega, e basta. Mesmo os seus inimigos que os tiñan ian recoñecendo a evidencia, ainda que non sempre de maneira aberta. A potencia literaria de Ferrín era irreversible, seguía sendo os ollos deste lector un collazo no cristal de mansedumbre deste país que nunca deixou de ser frenético e conflictivo nas súas realidades profundas, nas capas máis ocultas da realidade. Se a literatura de Ferrín ten unha potencia política rompedora é, creo eu, como lector, principalmente pola súa capacidade de furar a taluxarse nas capas máis descoñecidas dunha realidade aparentemente mansa. Esa tensión que propón cada un dos seus textos ofrecenos a dimensión política sempre rupturista do ser humano Ferrín. Axúdanos a comprender de paso que tras a aparente submisión e subalternidade coa que nos debuxan con trazo groseiro, existe unha delicia dialéctica que sofre e afronta o conflito, que ferme se revela contra os designios da historia, que se construe dialécticamente de forma antiesencial coas clases subalternas en proceso de conciencia libertaria e de conquista, que non para de baterse
contra as múltiples formas divinas do poder sen solución de continuidade desde que temos memoria. Pero esa Galicia que aspira a ser outra, que sangra e vive, non a anainaron as elites posuidoras e, por tanto, non aboia nun lugar arcádico sen espacio e tempo, co seu relato perfectamente redondo, sin conflito, refractario ao progreso, tal como adegora un imaginario político conservador. A Galicia da que falamos, na que vivimos, é produto do traballo, e traballo vivo, expropiado, é conflito e contradición permanente. Permítanme, Martiño Noriega, Alexandro, que desplace o título. Por iso creemos que o seu futuro e o seu presente é unha construcción imperfecta das clases populares. Do proletariado urbano, principalmente, tamén do rural. Só queda emancipar emancipándoas. Queda que emancipemos emancipándonos as multitudes cuxa única propiedade é a nosa forza de traballo. Esa é a Galicia que a mí me axudou a comprender Ferrín. A obra literaria de Ferrín impónse é un meteorito que non se somete a órbitas ni a ninguna lei coñecida. E así será a través do tempo entre o tempo dure, calculo eu, entre outras cousas porque Ferrín capta e comprende as correntes multitudinarias proletarias dos seus en os nosos tempos. O Ferrín escritor sempre é político, e o Ferrín político sempre é escritor. É imposible distinguir un do outro. Se a súa dimensión literaria é gigantesca, a política tamén o é, distribuída entre praxe e reflexión. Ferrín tamén é escritor orgánico e fai parte do intelectual colectivo. Supera horizontes de expectativas e rompe os límites que o réxime de representación concede. A marginalidade de todo proxecto radical que lle fai perder a este proxecto potencia transformadora. Ferrín lembra moitas veces como o piñeirismo consideraba a Castelao un excelente artista, pero un político mediocre. Esa escisión en partes inconexas de figuras multidimensionais que as desexan reducidas e inoperantes, que as quere dóciles e inofensivas, sen que perdan de todo certa aura radical que contribúe á idea de permisividade e pluralidade, tamén operou contra Ferrín. Pros temores conservadores de algúns galeguismos, Ferrín pode pasar como grande escritor, pero quedara reducido á anécdota política radical e irrelevante. Xa se sabe, a imaginación non casa co realismo político. Mediante esta clase de escisión construíse unha figura incompleta, o cal un intento de desarticular toda a súa potencia. De alguma maneira ocorreu tamén con Beiras, cuxa dimensión intelectual e política, no sentido máis extenso, quere quedar asombrada para a súa dimensión, sobre todo institucional. Todo o que cabe no réxime é beneficioso para a súa reproducción e estabilidade. Sobre Ferrín e tamén sobre Beiras desténdese gozo na caricaturización que pretende illar e anular o seu potencial de ruptura. Pero as figuras magníficas non se detenen ante a caricatura, desbordan sempre as canles que se lles ofrecen. A mí non me parece casual nin sorprendente que ambos, Ferrín e Beiras e Ferrín, con poucas coincidencias orgánicas ao longo das súas vidas, cheguen a este momento histórico compartindo espazos e artefactos políticos e un proceso que, alén de resultados electorais e dos pasos adiante e atrás que vai dando, eu cualificaría como o momento fundacional da futura República Galega. República Galega en construcción. As identidades non deixan de ser resultados de procesos históricos que se construen en experiencias de loita nunha espiral que nos fai avanzar sobre conflitos e contradiccións. Durante os últimos 30 anos tive a honra de compartir con Ferrín algúns espacios para mí vitalmente determinantes. A Trave de Ouro, coa que empezamos a lá por 1990, cando ainda fumegaba os restos do inxente edificio do socialismo real e xa se albiscaba a brutal ofensiva liberal, e outras experiencias como as redes Escarlata, nas que mesturamos como compra, política, cultura e todo o que é humano e, por tanto, nos afecta, como dicíamos no manifesto fundacional. A conciencia de que no mundo segue a haber clases e que son irreversiblemente antagónicas e, por tanto, que dunha ou outra maneira sempre tomamos partido. A República Galega como determinación colectiva. Son 30 anos dunha vida que configuran o que somos, que non somos capaces de ver o noso mundo nos nosos días. Na Trave de Ouro compartimos a dor polo perdido e polo roubado, na URSS, en Yugoslavia, no mundo, pero sin nostalgia, coa necesidade de comprender mellor a besta e as formas posibles de combatela. Para mí a Trave foi unha escola na que eu aprendí con Ferrín casi todo o que de importante me segue servindo, o valor da unidade, o aborrecemento do sectarismo, o protagonismo colectivo dos procesos históricos, a necesidade de confiarse en fracturas que nos tempos máis adversos, na pulsión emancipadora dos oprimidos e dos explotados, povos e clases, nacións, homens e mulleres. Aprendí tamén que cumpría seguir sendo comunistas nos tempos máis escuros e adversos, e a necesidade constante de romper, de escachar a estable dozura das cousas e das sumisións, de nunca vacilar ante as causas xustas, de opoñerse sempre á lógica de mente dun sistema perverso ao lado que se impón contra a dignidade
e o sentido da liberdade, da xustiza, da igualdade e do benestar dos seres humanos. Na Trave de Ouro e tamén nas redes, en toda a iniciativa emancipadora se desenvolve nesta bella nova nación en marcha, cristaliza-se para unha pequena parte do potencial político determinante que tamén pon Ferrín o dispor de nós outros. Ollemos as persoas máis novas e activas intelectual e políticamente. Hoxe, ao longo de todos estes anos, comprenderemos tamén a dimensión deste magisterio. Na homenaxe que se lle ofrecera a Ferrín polo seu 70 aniversario, organizou un acto público con diversas intervencións alrededor da súa poliédrica figura. No fondo do escenario proxectaban as imaxes da súa vida, o cal incluía como non momentos literarios, persoais e da súa continua actividade política. Uns días despois, unha persoa importante do establishment cultural de Galicia, coa que teño certa relación cordial, manifestaba o seu desagrado polo feito de que nun acto de homenaxe literaria e cultural houvese tanta presenza política, sobre todo se consideraba que a dimensión política de Ferrín era marginal e casaba mal coa súa dimensión literaria. Por qué? Como poderíamos separar unha dimensión da outra? Non sería iso traizoar a Ferrín, extindilo e, por tanto, anulalo? Lóxicamente, non só non se podía ocultar esa dimensión política, era necesario remarcala. Digo todo isto non só polo acerto de estarmos hoxe falando precisamente desa dimensión, senón, ademais, porque desde aquela severa crítica podemos comprobar até que punto as determinacións colectivas o poden transformar todo, incluídas visións cheas de prejuizos que se construen con vontade de verdades indiscutibles. Perdóname, intento ir o máis rápido posible, ademais, porque caracterizar a complexa dimensión política de Ferrín lévanos a simplificar marxismo e independentismo, pero esta simplificación expresa moi ben os movimentos que as súas achegas ocasionan no transcorrer dos procesos políticos colectivos das últimas décadas. En ese sentido, entendemos que as súas achegas son imprescindibles para a configuración dun espacio de ruptura republicano, nacional, de emancipación, con toda a pluralidade que lle corresponde, a unidade sempre no horizonte. Visto coa perspectiva de hoxe, eu permítome a usadía de interpretar o independentismo que representa Ferrín como un chanzo por diante nun proceso dialéctico en relación coa tradición política do galeguismo. É, en boa medida, unha superación do nacionalismo en clave republicana. A mesma clave republicana coa que eu interpreto o proceso político complexo e cheo de contradicións, avances, retrocesos, pasos adiante e atrás que ven en marcha desde o ano 2012, cando un 25 de xulio Beiras facía un chamamento á unidade popular no discurso do Día da Patria en Nazareros. Esa superación non explica todo o complexo proceso de ruptura e unidade popular que dá lugar á Nova, á AGE e ás mareas municipalistas principalmente. Tampouco é desde logo a súa consecuencia, pero está aí, presente, importante, aínda que non suficiente. O seu carón, a necesidade de dar resposta colectiva a unha crise profunda da representación que no fondo non fai máis que expresar a corrupción terminal no sentido de corpo apodrecido dun sistema que só é capaz de sobrevivir radicalizando a explotación das maiorías sociais. Mirade como se está desvelando esta carne podre a raíz da posible suba do salario mínimo a uns miserables dos 900 euros. Todo este é un ciclo político que ten continuidade co 15M con outros procesos previos que xa poñen en cuestión tanto o réxime de representación como as lógicas do capitalismo, nunca máis, aló, nos seus momentos, as formas xerais, etc. Ese continuo, nesa confluencia crítica contra o réxime de representación, aquilo que se chamaba tradicionalmente a democracia formal ou burguesa, e máis contra as lógicas dun capitalismo cada vez máis radicalizado e sen complexos, era preciso dar un salto de ruptura, que era ese ao que me refería en un momento. A aposta é necesariamente radical en si mesma, máis alá de propostas e programas concretos, pois o que pon en cuestión non son só certas políticas, senón toda a malla de relacións estruturais e formais do mundo que nos somete. Nese contexto, as forzas que facían parte do tabuleiro político do réxime non podían aceptar nin asumir esa crítica radical contra a represión e contra as lógicas do capital. O encontro político que se produce e dá lugar ao proceso de unidade popular e ruptura, a posibilidade dun espazo republicano, inclúe necesariamente a diversidade. Ferrín xa avanzara este encontro. Lembremos a famosa posición Soto, cuxo documento xa é publicado no número 9 da Trave de Ouro no ano 1992. Curiosamente, e permitideme, agora sí, a vaidade, cando un texto veu profundamente inxenuo, que tamén avanzaba esta necesidade de confluencia nese mesmo número, nese mesmo ano. En Ferrín,
E creo que tamén os espazos de unidade popular, a ruptura actual son un proceso dialéctico. Quero decir que non hai unha abolición do nacionalismo, non se me interpretará nesta superación a que antes me refería, pero si hai unha transformación definitiva mediante unha crítica rupturista e, por tanto, radical. Ferrín comezou xa co seu enfrontamento ao piñeirismo e continuou na fundación da UPG e despois no afianzamento da línea independentista e comunista da UPG Liña Proletaria, a UPG Galicia Ceide e a FPG. Ese fío vermello tamén circula pola CSIPG, pola Delta, a Redes Escarlata, a Clave de Ouro, en boca hoxe con extraordinaria potencia no mar de todos estes procesos de unidade popular, como chegaba en 2012 con unha das partes constituintes de Anova. E hoxe tamén hai unhas experiencias tan importantes como Espiral, a Organización Republicana da Mocidade. Esta superación dialéctica incorpora a convicción de que a contradicción de clase o determina todo, o cal non impide que os procesos históricos concretos se vexan matizados con outras contradiccións, e mesmo poden xerar alianzas entre clases, mas o centro de gravidade do conflito social segue operando nos termos que exponían os autores dun manifesto publicado en 1848, Proletariado contra a burguesía. Iso sí, coa condición de que demos comprendido as profundas modificacións nas composicións de clase. Teño a condición de que o independentismo, e intento terminar xa rapidísimamente, que Ferrín representa unha superación por desbordamento do nacionalismo en clave republicana, porque desde posicións inequívocas e irrenunciables, Galicia é unha nación, Galicia ten dereito a decidirlo todo, sen restricción de ningún tipo, non está disposto a fragmentar as clases subalternas conforme a ideoloxías, sexan nacionalistas ou non nacionalistas, de grupos e individuos que se configuran. Non hai, digamos así, para entendernos, un proletariado nacionalista e outro non nacionalista, ou non hai un nacionalismo interclasista por un lado que se enfrenta a un non nacionalismo interclasista, ou se entende que non hai. Hai, obviamente, unha clase proletaria que debe recoñecerse e reencontrarse na súa diversidade e na identidade dos seus intereses comuns nun programa que parta do dereito irrenunciable a decidirlo todo sen restriccións. A negativa de ser clase subalterna e, por tanto, nación subalterna. No mesmo sentido, creo que Ferrín representa unha idea de comunismo segundo a cal o proletariado conquista a súa autonomía como clase no escenario e no contexto da súa propia nación e da realidade que opera nesta. E a nación é Galicia. Xusto é aí onde se produce o distanciamento entre o que Ferrín representa e como en todo o complexo espazo político republicano que vai configurando é o que representaba certo nacionalismo clásico e o galeguismo conservador que de alguma maneira quixeron repartir a hegemonía política e cultural. A viraxe comunista e, por tanto, independentista de Ferrín e a súa dimensión política introducen na historia do galeguismo para sempre a contradición cun nacionalismo esencialista e conservador que tende a superponer unha idea vaga e idealista. De ninguna maneira foi casual a coalición de intereses que proxectou na súa expulsión da academia de Termino. Esa coalición opera tamén políticamente entre os campos que se necesitan. Ese galeguismo aparentemente culturalista e conservador e un nacionalismo verbalmente radical pero igualmente conservador. Ambos sobreviven e se reproducen no plasma estable do Estado. Todo isto é moitísimo máis e Ferrín parece que vos fala ruptura, un collazo no cristal. E a partir deste núcleo supermasivo, unha acumulación de capas que o converte nunha figura excepcional para a historia da nosa articulación política como clase e como nación. Mais nada, estou convencido de que non dei arranquido, ni moito menos toda a complexidade da figura política de Ferrín, confío en que el saiba desculpar os meus excesos de optimismo, a miña irreductible ingenuidade, as inexactitudes, os esquecementos e as imprecisións. En calquera caso, todo o que aquí dixen froito do compromiso compartido da admiración da lealdade do camiño. Claro, sobre esas bases tamén se construen artefactos e procesos políticos emancipadores. Nestas intentaremos seguir, e cando o fume nos reduza a visibilidade ata chegarmos, aí veremos a figura rexa e irreductible de Ferrín. Saúde, pois, o camarada e amigo, de saúde a vostedes e grazas e disculpen. Se vos parece ben, doi a palabra a Xavier Vence, que non diz nada, porque tempo galloupa. Señora. Bueno, pois, moi boa tarde, moi boas noites a todas e a todos.
Un placer estar neste acto que cerra un cumprido ciclo de conferencias e de mesas redondas ao redor da trayectoria xa histórica de Ferrín. Esta mesa titúlase con moito acerto, creo que resume boa parte do que eu quixera decir en síntese do pensamento de Ferrín. Titúlase A nación da clase obreira, Ferrín e o compromiso político. Neste enunciado desta mesa eu creo que están as palabras claves que definen o perfil histórico e político e ideolóxico de Ferrín. Vou tratar de explicitar 4 ou 5 ideas o máis sintéticas e breves posibles para, cando menos, deixar testemunha da miña visión, xa digo, obviamente resumida, do papel da trayectoria do amigo Ferrín. Eu creo que se algo se pode decir de Ferrín é que é unha persoa cunha personalidade compacta. É unha persoa cunha personalidade compacta porque nel están perfectamente imbricados as diferentes vertientes da acción política, da acción humana, da acción cultural, da acción literaria que encamiñou ao longo da súa vida, da súa afortunadamente longa vida, e ademais especialmente activa porque foi moi activo desde moi novo, por lo tanto ten unha longa vida non só biolóxica, sino unha longa vida de creación e de traballo e de compromiso. En ese sentido, eu creo que é unha personalidade compacta porque eu creo que as súas ideas sobre a literatura, as súas ideas sobre o mundo, as súas ideas sobre a arte, as súas ideas sobre a política, as súas ideas sobre a sociedade están perfectamente incardinadas unhas nas outras, de tal forma que efectivamente eu creo que en calquera das súas facetas podemos ver as demais. Eu na obra de Ferrín lín sobre todo textos políticos, porque eu creo que prácticamente a maior parte da súa prosa ten implícitamente un discurso político moi compacto e moi denso e moi ben expresado, obviamente, artísticamente, pero desde as súas primeiras obras, desde logo desde o Retorno a Taguegata e Arnoia, Crónica de Nós, os textos como A subida a pena de Anamán ou unha das súas últimas obras, Contra Malleiro, son auténticos discursos políticos que teñen unha mensaxe implícita sobre unha roupaxe, baixo unha roupaxe literaria. Pero, precisamente por eso, eu creo que son obras que desde as primeiras son obras de madurez tanto literaria como intelectual e política. E eu creo que foi moi congruente, foi unha persoa que mantivo ao longo do tempo unha grande cohesión ao redor das ideas fundacionais del mesmo. En ese sentido, por eso creo que se algo define para min a súa personalidade, debe ser unha personalidade compacta nese sentido, non? Outra virtude que dá tamén o tempo, que eu destacaría da trayectoria de Ferrín, desa vida longa, é que precisamente por empezar de moi novo, por as súas vivencias de novo, por as súas relacións de novo, e por a súa trayectoria até agora, podemos decir e podemos disfrutar de alguén, do mesmo xeito que nese aspecto tamén Beiras, son dúas pontes esenciais que vinculan o nacionalismo e o independentismo actual co galeguismo republicano, co galeguismo de esquerdas, co galeguismo da República. Non hai, por desgracia, non houbo na trayectoria do galeguismo moitas pontes que conservaran tamén ese vencello profundo e esa capacidade de comunicar o que era, digamos, as aspiracións
claramente progresistas do galeguismo republicano e que o empatara sin traicionalo cos movimentos políticos do nacionalismo contemporáneo, non? En ese sentido, para min é tamén un papel que ele cumpliu, como eu cumpliu tamén Beiras, afortunadamente, que ten un enorme valor, porque somos un país con pouca memoria, e sobre todo en certas partes da vida política con moito caidismo que, por tanto, se traduce en negación da memoria. Ter, digamos, persoas que poden representar e representan aínda esa ponte, axúdanos a reforzarnos como país e a reforzar o proxecto político da nación e do nacionalismo. Tamén é certo, e por seguir co aspecto vital, tamén é certo, non sei como eu ve el, non falei disto con el, pero esa vida longa de unha persoa que naceu precisamente en plena guerra civil, que viviu un período xa como mozo e adulto de aspiración da superación do fascismo e que conseguimos superar o fascismo, que se venceu e se derrotou o fascismo en Europa antes que no Estado español, pero que se superou ese ciclo do fascismo que agromara nos anos 20, que dominara boa parte de Europa nos anos 30, pois pasamos e viviu un período de ilusión realista dun cambio para un modelo social diferente e igualitario que sería como posible. Pasamos a un período donde empezaron pouco a pouco as tornas a virar, o que era unha cultura progresista da socialdemocracia en unha parte do mundo empezou a perder e cederlle o terreo a un neoliberalismo cada vez máis radical, o ultraliberalismo, e que pouco a pouco foi creando as condicións diante da incapacidade do sistema para sair das súas propias crises, como de novo volve ao final dese longo ciclo de 80 anos, volve a amosar as gadombras todo ese proxecto que dábamos por superado desde hai moito tempo e que volve a intentar gañar terreno no mundo e desde logo tamén en Europa e tamén entre nós, non? En ese sentido, posiblemente haxa que de reafirmar, se lle permite reafirmar esa idade e ese tempo vivido en primeira liña de trincheira, pois que efectivamente aparentemente os ciclos da historia se cumplen, ainda que seña de xeito dialéctico, non obviamente circular, pero que efectivamente a historia é un mundo, é un río que non remata nunca e onde a loita ten que ser permanente. Nunca se conquista un estado definitivo de felicidade, nunca se conquista un estado definitivo de democracia, nunca se conquista un estado definitivo de igualdade e nunca se conquista un espacio definitivo de soberanía. Hai que loitalo permanentemente, estés o máis cerca que estés de conseguir o ideal, porque as forzas que loitan no sentido contrario tampouco cansan nin paran nunca. Por lo tanto, a loita é loita permanente, a loita de clases dun xeito ou doutro, haxa as formalizacións que existen sempre, e a loita de intereses tamén de países existen ao final dun xeito ou doutro, non? Por lo tanto, eu creo que, efectivamente, cando un reflexiona sobre a trayectoria vital dunha persoa como Ferrín, o papel e a súa visión da historia e do país, sin dúbida, ten que vivir con certo dramatismo, non desde logo con desacougo, pero con unha certa sensación de loita nunca vencida, estas idas e voltas, digamos, que a reacción nos acaba poñendo outra vez diante dos ollos, non? E que nos obriga
actuar. É certo que reaccionar hoxe frente a esa ultradereita que campa polo mundo non se vai facer nos mesmos parámetros en que se fixo nos anos 30 e nos anos 40, e non se vai facer coa mesma configuración nin de alianzas de clases nin necesariamente coa mesma configuración das forzas políticas. O tempo cambia tamén para iso, pero é certo que obriga a pensar en como sumar amplas capas da poboación para loitar frente á reemerxencia da besta e para conseguir manter as conquistas e sobre elas seguir avanzando de cara ao futuro, non? Eu creo que iso sí que é tamén unha idea que eu sempre vin presente, materializada con maiores ou menores contradicións e con maiores ou menores dificultades, porque un non é dono das circunstancias e do contexto, pero eu creo que iso vino sempre tamén digamos, no proxecto de Ferrín, esa vontade, esa idea de que hai que sumar para ser unha alternativa á dereita para facer avanzar os intereses das clases populares. Non? Eu creo que vou ir abreviando. Ferrín ten como digo, moitas facetas, non? Pero no que se refire á cuestión política, eu creo que ten algo que tamén, ademais do que acabo de decir, que quixera destacar, non? Eu, é certo que non partillei nunca con Ferrín unha mesma militancia orgánica, pero sí partillei con el moitos ou diferentes espazos de reflexión na batalla das ideas, non? E, desde logo, que sí creo tamén que partillamos un mesmo compromiso, tanto con Galicia como coa igualdade social, coa transformación social, non? E hai algo que seguramente non é novedoso para todos os que estades aquí, eu incluso repito algunhas das cousas que se dixeron, empezando pola primeira intervención de Álvarez Cacas, non? Que eu creo que se algo caracteriza a trayectoria política de Ferrín é un certo apego ou a pasión pola heterodoxia, non? E de algún xeito un disidente nato, pero é tamén unha persoa enormemente leal cos seus, leal co proxecto de fondo que representa o proxecto da esquerda do independentismo para Galicia, é leal cos amigos dos amigos, que o sabe demostrar sempre que fai falta, non? E ese seu compromiso co país e coas clases populares e co seu propio proxecto, é dicir, tamén ese respeto a si mesmo e as ideas que representa a súa coherencia ao longo do tempo, pois plasmanse nunha heterodoxia que foi sendo casi continua, non? Foi heterodoxo no galeguismo, xa foi mencionado, e iso plasmouse naquela afortunada ruptura co piñeirismo xunto con outra xente da súa xeneración. Foi un heterodoxo do nacionalismo, e iso levou no seu momento tamén a ruptura coa OPEGA, e diríamos incluso que dentro do independentismo tamén é portador dunha certa heterodoxia, que leva posicións tamén que é capaz de defender frente a mesmo os seus vellos compañeros dentro do independentismo, pero sempre fiel á idea esencial. E esa trayectoria heterodoxa levou a formular efectivamente propostas e alianzas que para moita xente resultaron, e mesmo resultan aínda, pois relativamente digamos algo que rompe o molde, non? O molde do posible, do admisible, non? Tanto que é a posición Soto como a súa aposta inequívoca por esa alianza coa esquerda española en Ague, ou na actualidade as súas posicións
pois dentro do que o proxecto de Marea, pois son posicións que sin dúbida teñen para moita xente algo de heterodoxia incomprendida, ¿no? Pero eu creo que Ferrín tuvo e ten a virtude de ser coherente con esa aposta, con esa visión do que é o país, do que ten que ser a alternativa política, e mantena mesmo cando queda en franca minoría, cando queda en unha grande soidade política, e non ten medo a estar, digamos, na minoría, non ten medo a estar en proxectos minoritarios, si eso é, digamos, a condición para manter vivo o que considera a súa aposta esencial, non? E non é fácil aguantar cando un ten pasión pola política, polo cambio, pola intervención, pola transformación desde a loita política. Non é fácil estar na minoría, non é fácil estar en soidade, non? En ese sentido, eu creo que, bueno, iso demostra ou evidencia unha personalidade tamén rexa no mantenimento duns principios e dunhas ideas, non? Eu creo, vou rematando, creo que Ferrín ten unha práctica política moi prolongada e moi intensa. É certo que se distinguimos, digamos, que na loita política a diferentes niveles, pois obviamente ten unha presencia desigual neles. Eu creo que obviamente a política ten unha dimensión que é a loita de ideas, outra que é a organización, outra que é a participación nos movimentos sociais e outra que é a política e a loita pola representación política, a loita electoral, a loita institucional. Obviamente, nesta última o seu papel foi menor, pero posiblemente no que é a acción organizativa estivo sempre animando a organización ao nivel que fora do nacionalismo, do independentismo, con unha visión de esquerdas. Colaborou sempre con os movimentos sociais de base. En todo momento o seu compromiso foi incondicional con unha amplia gama de movimentos sociais, pero destacaría sobre todo, porque eu creo que sobrancea a súa contribución, o seu papel no que é a loita de ideas, a súa capacidade ou a súa vontade de contribuir a crear espazos de reflexión colectiva, de debate. Están pois o proxecto daquel medio de comunicación do independentismo en épocas difíciles de Espiral, a iniciativa para crear o Clube Cultural Adiante no marco da Cisistega no seu momento, e sobre todo a creación da posta en marcha da Trave de Ouro e a súa labor, digamos, de creación de opinión a partir da súa intervención en múltiples foros, e en particular na súa columna semanal no Faro de Vigo, non? Eu compartín con ele, sobre todo, a experiencia do Clube Cultural Adiante e a experiencia da creación e do lanzamento e funcionamento até o presente da Trave de Ouro. Creo que son espacios que modestamente contribuíron a manter vivo un discurso nun momento en que o neoliberalismo e o ultraliberalismo campaban as súas anchas. A Trave de Ouro foi un espacio onde as voces máis claramente da esquerda transformadora tuveron as páxinas abertas, tanto do país como de fora do país. Foi un espacio, por tanto, de reflexión para a esquerda moi importante, e eu creo que aí está unha das súas contribucións. De cara ao futuro, pois sei que Ferrín seguirá sendo para moitos un referente, ten que seguir sendo un referente, e ten que ser un referente sobre todo para todos aqueles que creemos que Galiza necesita ter un futuro diferente, un futuro que pasa pola súa soberanía, un futuro que pasa pola súa independencia, e que para conquistalo necesítanse unhas forzas políticas claramente autónomas
ancorada no país con un proxecto nítidamente autónomo galego que seña capaz de sumar a todas esas forzas sociales, os movimentos sociales, a esquerda ecolóxica, a esquerda social, a esquerda que ten un proxecto diferente do mundo, da sociedade e da economía, a esa esquerda que quere unha alternativa ao Partido Popular. Temos que ser capaces de ofrecerle unha alternativa unida, unitaria, que permita hegemonizar a alternativa ao Partido Popular, porque ten que haberla, vai na haber, pero hai que ser capaz de liderarla. Liderarla implica sumar a toda a xente que poda compartir ese proxecto común de unha alternativa galega para todos esos sectores da sociedade e do vano político, e sei que nese proxecto, nesa idea, seguro que poderemos contar con ele. Necesitamos a súa contribución e a súa trayectoria histórica, eu creo que permite enraizar ese proxecto necesario. Por tanto, moitas grazas desde aquí a Jaén, moitas grazas polo seu exemplo e moitas grazas polo que ainda lle queda por aportar. Seguro que coñecedes todos e todas o que dixo Galeano de Xosé Manuel Beiras, non? E se non coñecedes, pois eu vou non dicir porque non me resisto, non? Quero dicir dúas cousas. O que dixo Galeano de Beiras é un poquinho sobre a relación Beiras-Ferrín, nada máis. Escribiu que a primeira vista parece un león, e o é, pero ten a delicadeza do cerdo, a paciencia do gato, a lealdade do can, a solidaridade das aves que se axudan no voo, o sentido da honra do touro de Lidia que se crece no castigo e a inteligencia dos raros homes que dan prestixo á condición humana. Por lo tanto, estamos falando de dúas inmensidades. Quería tamén citar a Pepe Cácamo, pero bueno, como o volcán Beiras, que ten un motor discursivo que comeza a latexar en diástole paretética. Pero bueno, o que quería dicir desa relación entre estes dous homes de tan alta dimensión, na edición de Por unha Galiza liberada, Fernán Bello vai adicada a Ferrín con este texto: o Xosé Luis Méndez Ferrín, pirata. E aí vese a forma, na forma pirata, o agarimo e o recoñecemento que Beiras e profesa o ferro, non? E despois, nesa mesma edición, tamén di: había que conduce a certa literatura nostálxica e materialista, apuntada cara a un futuro noso de pólvora e cristais liberados. Aí vese a complicidade e a fraternidade reinante entre os dous. Sempre foron amigos e camaradas no tempo e na raíz no tempo, como diría Xoana Torres. E aquí están hoxe, compartillando angueiras políticas, esa fraternidade actuante, lúcida e radical, liberadora de nós. Estábamos comprometidos a que a estas horas tería unha palabra aos asistentes, por tanto, eu que asisto, por que non falades vos, falamos vos, facemos un debate aberto, porque senón acabaremos cos tempos que estamos aquí echas a mesa. E non é cousa desa, a que hora temos que marcharnos? O horario laboral non se exixe marchar. 9:30. 9:30, isto non é posible, porque non facemos eso, bueno,
a dar un éxito pensado, pois vou eliminar. Vou dicir algunhas cousas nada máis. Non vou falar da nosa relación, porque coñecímonos por ano 53-54, cando fui a Universidade de Santiago, en aquel momento en que xurdeu que volveu a chamar a generación da noche. Por outro punto de vista máis irónico, sarcástico, pois a mozadade que pasou pola mesa Camilla, e non era a do Braseiro das Aboas, senón a Ramón Piñeiro, no cuarto piso de 6.015, e continuou. Entón, hasta hoxe. E hoxe, curiosamente, pois fazem un mes euros, seguimos estando na Nova, sobrevivimos a todas as sangrías que neste país padecen todos os proxectos colectivos e os colectivos creados para proxectos que realmente afrontan a realidade e non andan con lerias. Estamos, curiosamente, pois un comunista convencido, leninista e mesmo que ten defendido abertamente determinadas cuestións do stalinismo, así de claro, manda truco, pois, e un revisionista que empezou de social liberal nos 60 ou 50, que despois foi socialdemócrata laico, primeiro PSG, e despois foi socialista democrático e marxista anticolonialista coa declaración de Colonia, etc. E que despois, bueno, pois se meteu no BNG e seguimos así, pois resulta que estamos xuntos. De maneira que eso os milagros non existen, pero hai nos. Entón este é un milagro asombroso que só ocorre nun país como este, que é un país que é políticamente tribal en canto se fala da política organizada. É un país que a súa cultura ancestral, as súas características antropolóxico-sociais e antropolóxico-culturais son impermeables absolutamente ao que se entende pola política dos partidos como modelo e esquema do que os partidos estilo da Europa actual ou da Europa da Revolución Industrial e despois, e que, por lo tanto, por eso aquí o bloque funcionou cando se asumiu que era simplemente unha fórmula xenuína e completamente distinta das frentes populares anteriores, que non eran as frentes populares dos partidos en coalición electoral como no 36 ou como en Francia con León Blum, senón que era realmente unha primeira formulación absolutamente pioneira do que despois foi o PT en Brasil, por exemplo. O PT é un partido que non é un partido, é moi parecido ao BNG naquele momento, e foi a ferramenta que realmente encaixaba con un país que era colonia. Que a nosa diferencia crucial con Euskadi e Cataluña. Somos tres, con Euskal Herria e os países cataláns, como prefiro decir. Somos tres nacións negadas, absolutamente demonizadas, agredidas sistemáticamente, aferrolladas as nacións, pero Galiza ademais é unha colonia do Estado español e no capitalismo nacional, no sentido propio do Estado español, a diferencia de Euskadi e Cataluña non son. De feito, na primeira restauración borbónica, Cataluña e Euskadi, as respectivas burguesías pactan, precisamente a primeira restauración borbónica, Galicia non aparece no escenario. E na segunda transición, para a segunda restauración borbónica, tamén pactan as burguesías catalás euskaldúns. Galicia está fora de xogo, porque como Galicia precisamente a identidade manifestase como propio da colonia, como un país do terceiro mundo, como se decía antes, ou un dos países que foron, se autoemanciparon en loitas de descolonización, de autodiscriminación e de emancipación. Bueno, pois esa é a aportación fundamental de Ferrín e a súa xente xa nos anos 60, cando outros non víamos eso e aprendimos deles. E iso é o que dá lugar a que entón, pois, a fórmula do BNG fosse unha fórmula absolutamente nova e xenuína que funcionaba para este país. A mí, cando en Cataluña me decían, estaba moi ben, e por como eso podíamos nos facer aquí, non, despedidos, non é exportable. Entón, a maneira que non era importable aquí, pois, o esquema convencional dos partidos da Europa da Terceira Mundial, non, ni siquiera dos partidos comunistas. Por eso, en cambio,
resulta que o Partido Comunista Español en Galicia tivo dificultades enormes para realmente arraizar aquí, e en cambio nace un Partido Comunista en xere, no sentido propio da palabra, autónomo da UPK, con aqueles homes e mulleres, máis homes que mulleres daquela, que realmente crearon un Partido Comunista co corte e co cometido do que eran os frentes de liberación nos países, sexa do Magreb ou do que quidades ter. Bueno, por lo tanto, non vou contar nada da nosa vida. Únicamente, sí, unhas pinceladas sobre os brochazos sobre o compromiso de Ferrín. É que procurarei non repetir nada do que xa dixeron Antón con Amanda ou Vence, incluso na política. Eu pensaba ler aquí un artigo meu que se chama Retorno de Ferrín, onde está claramente analizado todo o que é a forma en que a literatura, a creación literaria de Ferrín pois, é indisociable do compromiso político, pero non o faço tampouco. Pero sí o seguinte: en primeiro lugar, efectivamente, como dixo Pepe Cáccamo, Ferrín é un heterodoxo. Efectivamente, como acaba de recordar Ángeles, cando eu xuntei un mangado de textos meus daqueles anos, primeiros dos 80 e algún de antes, e o metí nun libriño que saiu como o título de Por unha Galiza Liberada, na editorial Inicios Xerais. Pois efectivamente, a dedicatoria do libro, o impreso está con esas palabras: a Xuril Méndez Ferrín, pirata. Reparade que non puxen corsario. É moi distinto, non? O corsario ten patente de corso e os corsarios ingleses ou de calquer outro estado estaban ao servicio do estado para fastidiar, non? As potencias contrincantes, non? E, por lo tanto, o comercio que tiene patente de corso e hasta chegan a ser Rolls, non? Como os británicos. Non, pirata outra cousa. Pero tamén, eu diría que hai outra dimensión, outra faciana desa mesma índole de Ferrín, que é proscrito. É dicir, a maneira que entendeu o compromiso Ferro, ou como diría Alexandre Crigueiro, McFerrin, que así o chamou sempre na intimidade da nosa confianza, tamén o chamaba así o Franco Grande, que está así, non sei se por influencia do Cribeiro ou non. É unha forma de compromiso que está perfectamente patente na decisión de poñerse a escribir en galego. E no que di precisamente na entrevista que lle fai Víctor Freixanes, quen diría despois andando os anos, non? O que pasaría con un e con outro, e non acabaría un e outro, pero nos anos 70, e cando lle porque escribe, non? Entón, evidentemente, aí é a primeira forma do compromiso político, que é, naturalmente, a creación literaria, a escrita, non a literatura. Me parece que é moi importante ter en conta. É dicir, Ferrín é a antítese dun literato. Ferrín é un escritor, pero un escritor que escribe precisamente por un compromiso coa identidade dun povo, dunha cultura, dun idioma esmagado, dun idioma proscrito. E que entón decide si eso está proscrito, hai que ser solidario con eso, ser solidario e identificarse con él e levarlo á práctica, e non falar disso. Bueno, entón esa é a primeira dimensión, pero é que logo a segunda dimensión é precisamente a loita social de clases. E, por tanto, o compromiso de Ferrín levou a implicarse sin ningún tipo de reservas no que é a loita social. Eu lembro-me perfectamente, por exemplo, da outra etapa na que convivimos moito, é dicir, os anos 60. Eu teño o meu domicilio de traballo en Vigo entre 63 e 69, ainda que por medio baixa, que si Londres nun curso, que si vais outra vez e tal, pero estou en Vigo, e hai un momento en que hai ocasións en que realmente a coordinación entre o PC, a UPG e o PSG faise pois na casa de calquera de nós entre o Ferro polo UPG, o Cribeiro polo PC, que
que ademais eran os que estaban a loitar como Emilio Barreiro, porque fose o PC GA, e de verdade, e por tanto que o PC asumise a cuestión nacional, que se enterase do que escribía Marx, coño, que se leían un pouco o problema da esquerda, actualmente, sobre todo, os dirigentes da esquerda, non sei se non saben ou teñen amnesia, non leron nunca, ou esqueceron o que leran, porque está todo aí, concho, é máis fácil que Dios, ainda acaba de sair un traballo perfecto no primeiro número da Contradição, a revista que acaba de sacar ainda só está en digital o bloco de esquerda, non? Precisamente sobre a cuestión de Polonia e de Irlanda en máis, ou sobre toda a auténtica exégesis correcta da cuestión dos povos das emancipacións nacionais en Lenin. Bueno, pois entón, o que realmente é a loita social e a loita social entendida como loita de clases, pero a concepción da loita de clases que ten Ferrín é precisamente a propia do que é o pensamento socialista marxista, e por lo tanto do pensamento do que era a corrente auténticamente socialdemócrata da segunda mitad do XIX. O que pasa é que a continuación correcta, lógica, o camiño a seguir de desenvolvemento desa corrente é a que se fragua, a que consiste na revolución bolchevique, e a partir de aí hasta que ven todo o desastre do que dicimos stalinismo. E que únicamente se retoma despois, pasada a etapa seguinte, ou baixo terra, vai como a toupa, e volve a mergullar no movimento de emancipación precisamente anticolonial do terceiro mundo. Entón, a cuestión é que a condición de colonia de Galicia é decisiva e Ferrín entendo perfectamente, entendo nas súas posicións no pegar. Pero esa mesma maneira de entender o seu compromiso dá lugar a que, combinando a súa radicalidade, a súa lealdade a un esquema de valores originario, combinado, republicano e socialista no sentido históricamente originario, con unha matriz ideolóxica política, como acabo de decir, entón, evidentemente, eso, en la práctica, eso se sienta moi mal. E entón, hai moito cipallo, hai moito anano no país, o Celso Emilio falara do país dos ananos, faltou de proscribir os ananos do país, que son moito máis perigosos porque están aquí dentro, e todo eso, por lo tanto, en lugar a que convirtan nun proscrito. E a última manifestación desa condición de proscrito dáse no episodio da presidencia da Real Academia Galega, que é un episodio que debería pasar a historia de infamia neste país si realmente aínda houvese abondo de dignidade nos medios que se chaman precisamente do mundo da cultura no país. Eu ás veces teño comentado en unhas de tantas miñas etapas de desasosego e de sensación de ser gilipollas e de ter malgastado horas de vida, ¿no? Que con algúns amigos e amigas dicindo este único país no mundo que eu coñezo, non os coñezo todos, pero algúns sí, no que as élites reproducen elevado ao paroxismo as eivas andacios que denuncian nas clases populares. E entón, é algo así, é dicir, escoitase que claro, estes paixanos como botan a fraga, estes paixanos como botan a fraga, e encantos as xentes que son, digamos, dos medios dos profesionais, das distintas profesións, dos casos empresariais, o mellor, etc. E progres, moito progre, moito pro e con PSO e demais cousas. E non só estes, e non, empezan a falar dos asuntos, xa, acabouse ese tema, un percibe, absolutamente todo un recita na estación de que están eles practicando elevados paroxismos esas eivas que denunciaban os demais. Bueno, pois claro, un país así, evidentemente, onde a traición das élites, a traición é frecuentísima, que dentro do que o mundo realmente da inteligencia
non é traidor, evidentemente pasa a ser un proscrito. Isto é o fenómeno sociolóxico, socioideolóxico, como queréis chamar, que explica a conversión de Fernando proscrito. E entón, ademais, claro, a conversión dun proscrito é tamén a colaboración co poder. Co poder. Por lo tanto, coa máscara político-institucional do poder. De acordo? Coa situación dos monecos de ventríloco que ocupan, son inquilinos e institucións políticas secas representativas, son monecos de ventríloco dos auténticos poderes. E o seu comportamento dase en episodios. No primeiro momento de non podemos chamar unha transición, pero sí que unha charnela onde hai un cambio de ciclo, un cambio de período, que entre o final dos anos 60 e o comezo dos 70, Ferrín acaba no cárcere por un delito de intención. De publicar un original que era que os corvos aos días. Bueno, moi ben, que sempre dixo, non é mellor que nunca se publicase porque eso non valía nada, non sei. Eso non me podo moito fiar porque tamén moitas cosas decía eso de os seus susurios de Dios que eran todos unha maravilla. E logo na outra transición, claro, produces o fraude e no fraude Ferrín acaba na cadea. Segunda, ou finalmente, a terceira dimensión, que é a dimensión da militancia organizada, por tanto, do PEGA, etc., PEGA-P, todo, pero despois hasta a propia actualidade. Aí o que pasa é que se proxetan esas dúas outras dimensións da súa maneira de entender, de practicar o compromiso, proxectanse aí inequívocamente. E entón, para min, hai uns cuantos elementos que son definitorios e moi ilustrativos. Por exemplo, a combinación da contradición de clase con contradición nacional. Eso que é realmente a chave mestra de calquer avance dun proceso propiamente revolucionario, é dicir, socialmente revolucionario, para que sexa logo políticamente revolucionario, e para que se moque nunha revolución, sexa máis ou menos dos modelos das histórico-mentalistas ou outros modelos completamente distintos, un porqué, verdad? Porque a historia nunca se repite. Bueno, pues entón, aí sí que efectivamente a combinación desas dúas cousas é crucial. Si realmente o Estado español se fose capaz de xogar polas organizacións políticas que se autodefinen de esquerda ou que se autodefinen como rupturistas e a combinación desas dúas contradiccións, sería imposible que unha forza política de esquerda a nivel de Estado que se declare rupturista considere un adversario do inimigo proceso independentista da sociedade de ciudadanía catalana. Sería imposible se non entenden que un aliado non era un máis, punto. E además non se entende nada. A combinación dos dous regimes de contradicción é fundamental e é onde se ten movido sempre entre un eixo e outro eixo o nacionalismo galego. Aí foi onde por exemplo, soubo entenderlo moi ben o Partido Galeguista da República. Pero aí foi onde non entendeu para nada o piñeirismo. Non entendía que había que combinar as dúas cousas. E moitos fomos moi piñeiristas durante moitos anos. Eu fui moi piñeirista. Cando o Consello da Mocedade, cando se escaza non vai nacer, o sector piñeirista, eu estaba no sector piñeirista, naturalmente. Pero outra cousa que non se capaz de aprender. Bueno, realmente eu aprendi bastante. E con todo o meu cariño que lle teño personalmente a personalidade humana de Ramón Piñeiro, evidentemente son capaz de decir que no punto de vista ideolóxico político tuvo dous erros monumentais. Unha, o seu anticomunismo, o que se pode ser antistalinista, incluso anti-Unión Soviética, e non confundir con ser anticomunista, entón non entender nada, que un filósofo menos. E, a segundo, non entender que aquí non era reproducible os esquemas de organización política propia da socialdemocracia e da democracia cristiana, que además nunca chegou a constituirse. Entón, esa concepción da alianza de clases e esa concepción de, por lo tanto, a maneira de poder ampliar o espectro da diversidade ideolóxico-política que existe dentro da diversidade que son as clases populares cada vez máis interconectadas por un inimigo principal, a medida que está dando
un proceso de concentración do poder do capital e ademais da súa metamorfose na forma diñeiro do capital e, por lo tanto, do capital bancario, do capital diñeiro que se chaman os mercados financeiros. Bueno, pois hai un precedente moi claro que con un presidente como ese é o manifesto conxunto que era presentar, que é redactado no ano 69, ainda que se difundiu despois. E ese manifesto conxunto, o pegar que se redactado por Ferrín, por Camilo Nogueira, por mí mesmo, e coa participación curiosa e simpática de Xavier Pousa, que non fixo nada, pero que Ferrín dixo ten que estar un artista aquí, e non Xavier Pousa estaba en la daquela. Bueno, pois o manifesto conxunto é a matriz do que vai ser o Consello de Forzas Políticas, do que vai ser a Asamblea Nacional Popular, por tanto, a colaboración UPG que se que durou hasta que chegaron os necios, os coronelos chamados, os Francisco Rodríguez e compañía, e reventaron o UPG por dentro no 76, reventaron o Consello de Forzas Políticas, e reventaron o UPG e, por tanto, foron contribuintes ao desastre que pasou esta nación nosa, que o noso, na transición trucada, e, por tanto, no simulacro de transición mediante eleccións absolutamente viciadas, non? E, por lo tanto, esas son as tres dimensións para mí. E claro, esas tres dimensións, cando se conxugan, que vou rematar, bueno, pois evidentemente que son en sociedades como a nosa e en contextos como que estamos, son virtualmente condenas a ser proscrito. E se non sexan outras características da personalidade, ou incluso mellor do medio social estricto no que se movan as persoas, pois a maneira de que se practique con eles, se confine no estado de proscripción, varían, pero no cerne ou na cerna son as mesmas. Pero ao mesmo tempo, tamén iso é o que dá lugar a que sexan as referencias que a xente do común desalienada, a xente do común xenerosa, a xente do común que padece os problemas día a día e que non se escoita simplemente falar deles ou non falar deles aos demais, a xente do común que padece os problemas de merma de verdades, de conversión dos traballadores e traballadoras en escravos, de todo as mulleres en víctimas do poder patriarcal e dos macho ibero do cabresto ibérico, especialmente que esa xente do común vexe esas persoas como os únicos referentes fiables. E esa é a gran paradoxa, o gran paradoxo. O gran paradoxo son as personalidades que a xente fala delas e sempre fala dicindo ese chique ou esa chique, e en cambio nos medios da política, tanto das organizacións políticas, na maior parte dos casos, como chaman, digamos, institucións políticas, son os proscritos, son os que compren expulsar de aí, son os que casi sempre acaban sendo víctimas de aqueles e aquelas que decían que eran os seus compañeros e que partillaban o mesmo proxecto, porque son as personas que no momento que teñen que optar entre o proxecto, o protagonista do proxecto, que sempre é un proxecto emancipador, e o protagonista sempre son as clases populares, as clases traballadoras, a clase obrera, as clases populares no seu conxunto, con as súas diferencias, no momento que hai que optar entre o proxecto, a solidaridade e a lealdade con esas protagonistas ou coas ferramentas que se criaron para estar aos servicios e deixan de estar, nese momento, naturalmente, os propios manipuladores das ferramentas van utilizar as ferramentas contra quen é leal a aquilo para o que se fixe a ferramenta e non obedece a ferramenta. É o momento da desobediencia, e a desobediencia págase. Pero, en definitiva, os povos avanzan gracias a xente que desobedece. Nada máis. Quedamos máis que o agradecer a todos
se quere falar, se pode... Se quere, por favor, Bueno, eu só quería darlle as miñas máis benditas grazas. Beizón, como di na Raya de Portugal, e non siguen dicindo. Do outro lado da Raya, en Castro Laboreiro, din parecido, din Beizón. En primer lugar, o Ateneo, moi especialmente a Forcadela, moi especialmente teño aquí apuntado a Groba, que a todos os que estuveron organizando estes actos, a Rosa López da Trave de Ouro. Eu penso que gracias conmovidas, gracias sorprendidas, porque eu nunca pensei que nada disto me fora a ocurrir nunca na miña vida, pero ben, ocurriu. Non estou acostumbrado a que ocurran estas cousas por razóns do régimen de proscripción que de desenvolver a miña vida. Teño que darlle as grazas tamén aos medios de comunicación que se ocuparon de publicitar estes actos, moi especialmente o Faro de Vigo, Sermos Galiza e algún máis. Tamén o Concello de Vigo por facilitar a infraestructura necesaria, a Casa da Cultura Galega, que é a nosa entrañable Fundación Benzona, que veira se eu tamén participamos. Tamén gracias ao Concello por nos facilitar isto que foi electorado, pero que tamén foi goberno militar da cidade. Aquí teño que lembrar que nunha ocasión fui conducido diante do gobernador militar e esposado pola Brigada Político-Social de Vigo cando acababa de ser nomeado no interior en Bos Aires delegado do Consello de Galiza ao que se referiu San Severiano na súa intervención. Bueno, a todos vós, un por un, e unha por un, en que hai unha só, a todos vós, e a todos os que non estando aquí foron partícipes, ponentes e asistentes ás outras sesións do ciclo. Obrigado. Preciosa, bonita. Este foi un símbolo das jornadas.